Señor presidente da Xunta de Galicia, vicepresidente consellero de Presidencia, conselleiro de Sanidade, directora de Turismo de Galicia, señor Pregoeiro, director xeral de Medio Rural, secretaria xeral de Deportes, secretaria delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra, xefe territorial de Medio Rural, deputados provinciais da Diputación de Pontevedra, presidente do Consello Regulador Rías Baixas, presidente da Cámara de Comercio de Tui, alcalde do Baixo Miño, compañeiros, compañeiras de corporación, adegueiros expositores, señoras e señores. Boas tardes a todos, benvidos e moitas gracias por a vosa asistencia. É para min unha honra contar con todos vós neste acto inaugural da 24ª edición da Feira do Viño do Rosal. Ao longo deste fin de semana poderemos degustar os nosos afamados viños hoxe presentes en gran parte do mundo, cuxa calidade non se discute e que son o resultado do traballo, da dedicación e do entusiasmo posto polos colleiteiros e adegueiros e adegueiras durante moitos anos e que hoxe son obxecto de prestixiosos e numerosos premios nacionais e internacionais. Froito deste traballo e do bo facer de todos e todas é a recente declaración desta feira como festa de interese turístico de Galicia, concedida recentemente pola Axencia de Turismo da Xunta de Galicia. Durante estes tres próximos días, ademais de disfrutar dos nosos viños e da nosa gastronomía, poderemos asistir a eventos culturais, deportivos e de lecer, como son exposicións de arte, de filatelia, o 10K que se celebra o domingo pola mañán, e ademais diversos talleres de entretenemento para os máis pequenos, para os infantiles. E para rematar, quero agradecer á Xunta de Galicia que a través das distintas consellerías da Axencia de Turismo e de Secretaría Xeral para o Deporte, así como a Diputación de Pontevedra, o Consello Regulador, a Cámara de Comercio, a súa colaboración durante tantos e tantos anos. Agradecer tamén a labor de adegueiros e colleiteiros, restauradores e especialmente o persoal da organización e montaxe, que durante días traballaron para que poidamos disfrutar desta feira cos mellores condicións posibles. A todos, o noso máis sincero agradecemento. Moitas gracias a todos. Como é habitual, para pregoar a singularidade dos nosos viños, contamos con personaxes do mundo do viño, da prensa, da restauración ou da gastronomía. Hoxe temos con nós a José María Toro Soler, licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación, con inquietudes gastronómicas dende fai máis de 25 anos. Non deixou de buscar pratos, produtos e viños que lle emocionen neste particular peregrinaxe polos restaurantes, tendas de delicatese e bodegas. É un referente en cuestións gastronómicas con moitos seguidores nas redes sociais, como Facebook, Instagram ou Twitter. Tamén ten publicados contidos gastronómicos e enolóxicos en revistas especializadas. Así mesmo colabora con diverso tipo de axencias de comunicación en Barcelona, Madrid, Andorra, Francia ou Nueva York. Participa en actos convocados polo Departamento de Comunicación de importantes cadenas hoteleras de Barcelona. El é o pregoeiro desta edición 24ª 2016 da Feira do Viño do Rosal. José María Toro Soler. Señor alcalde, don Jesús María Fernández, señor presidente de la Xunta, don Alberto Núñez, señor vicepresidente de la Xunta, señor presidente del Consello Regulador de las Rías Baixas, don Juan Gil, demás autoridades, bodegueros, viticultores, amigos y amigas, boas tardes. En primer lugar, quiero agradecer a la organización el poder estar hoy aquí. Para mí es un gran honor y satisfacción, a la vez que una gran responsabilidad, ser el pregonero de la Feira do Viño do Rosal, en su edición número ya 24, y aún más cuando este año estrena su título de Festa de Interese Turístico en Galicia. Os voy a contar brevemente y a modo de paralelismo la relación que me une con vosotros, para que no me veáis como un extraño ni como un recién llegado, sino como un pequeño embajador de vuestros vinos, que desde mi pequeño granito de arena algo he contribuido. Todo ocurrió aproximadamente en el año 1984, una década de hombreras y De mucho movimiento. Y por primera vez pisé suelo gallego para ser recluta en el campamento militar de Figueirido, muy cerca de donde ahora estamos. Venía de lejos, vengo realmente de Barcelona. Los medios de transporte no eran tan accesibles como son ahora, ni tan rápidos. No podía ir a casa y en un fin de semana, por lo que fue mi gran oportunidad para conocer más en profundidad esta zona de Galicia. Fue en algún bar de Pontevedra, cuando bajábamos de Figueirido, donde me encontré cara a cara con un vino muy especial, un vino frutal, ligeramente ácido, que refrescaba y a la vez invitaba a acompañar otro de vuestros grandes manjares, el pescado y el marisco. Solo tenía 22 años. A la par ya se estaba gestando la DO Rías Baixas. Estábamos en la década de los años 80. Durante ese año que duró mi servicio militar, hice solamente 5 viajes a mi casa, en las cuales siempre llevaba unos detalles para los míos. Eran 4 botellas de albariño. Por aquel entonces se conocía así. Y también llevaba un queso fresco. Era un verdadero manjar cuando llegábamos a casa. Eran otros tiempos en los cuales solo se podía subir tranquilamente a un avión, no como ahora, que se hace impensable. Sin darme cuenta me había convertido en representante de vuestros vinos y no paraba de explicarle a mis amigos de las bondades del vino elaborado en esa zona de Rosal. Al mismo tiempo ya comenzaba a ver en la carta de muchos restaurantes y en las incipientes tiendas especializadas estos vinos, lo cual fue para mí una gran satisfacción, no solamente por poderlos consumir más a menudo, sino que también porque significaba que había tenido un buen criterio. Las críticas positivas en los medios de comunicación de aquellos momentos, junto con un mayor conocimiento por el público en general, acabó de darme el convencimiento de mi buen tino y de mi apuesta por el vino albariño de la DO Rías Baixas. Años más tarde volví de vacaciones por esta zona y mostré mi interés por visitar alguna bodega. Os hablo ya de 1997. Fui un precursor del incipiente enoturismo de las bodegas de la denominación de origen Rías Baixas. Quería profundizar más en el conocimiento de vuestros vinos y así lo fui haciendo. Todo lo que estamos hoy viviendo aquí, en esta 24 edición, no es casual, sino el resultado de unos cuantos apasionados, porque el vino es pasión. Y aventureros que por allá los años 80 dieron una vuelta de tuerca y saliendo de su zona de confort apostaron por los vinos de calidad, haciendo oídos sordos de voces contrarias. Fue una época dura, porque al mínimo error se lo hubieran echado encima. ¿Cuánto le debemos a esas personas, entre las cuales se encuentran bodegueros de aquí, de O Rosal, que imaginaron un futuro que hoy ya es presente? Hace un mes tuve la ocasión de visitar varias bodegas de la denominación de origen Rías Baixas y concretamente esa subzona de O Rosal. No podéis imaginar la enorme alegría que recibí en esas intensas 48 horas al descubrir nuevas aventuras, nuevos vinos que ya están dando que hablar y que hará que las miradas de enólogos y críticos internacionales se vuelvan una vez más hacia esta privilegiada zona. En esta corta estancia descubrí ya vinos modernos, pero que hablan de tradición, que en su versión más joven seducen con sus aromas cítricos, frutas de hueso como el melocotón o la ciruela, también notas balsámicas de laurel, menta. Vinos jóvenes para casar con pescados y marisco, como los berberechos al vapor o las deliciosas ostras de. En otro nivel, vinos más elaborados, que se dejan en sus vías durante unos meses para ofrecernos aromas de pomelos, a pera limonera, flores o las rosas blancas, para armonizar con pescados como el mero, el rodaballo o el lenguado. También para platos exóticos, como el guacamole mexicano o el ceviche peruano. Por último, no me voy a olvidar de las añadas muy seleccionadas de calidad excepcional, que después de un par de años en sus vías nos obsequian con aromas de melocotón maduro, cítricos, frutos secos, capaces de ennoviarse con platos más contundentes, de guisos, incluso con algún solomillo de ternera gallega y un delicioso foie. Ya más atrevido, que no imposible, es jugar a armonizar vuestros vinos con un buen chocolate negro de elevada proporción de cacao mezclado con alguna de las frutas que os he mencionado anteriormente. Tenéis unas uvas que lo dan todo, como el albariño, con sus intensos aromas a fruta y florales, que dan volumen en boca, sin olvidarnos de las autóctonas de vuestra zona, como son Loureiro, con una buena intensidad aromática, Caíño blanco, con sus aromas de frutas exóticas, balsámicos y gran estructura. También, por supuesto, la treixadura y la uva godello, que aportan sus matices. Cuando marché hace un mes para mi casa, colgué en mis redes sociales una foto con un pequeño texto que quería reflejar la melancolía que iba a sufrir a partir de ese momento, que volvía a marchar de Galicia. Y ese texto no era ni más ni menos que esa poesía de Rosalía de Castro cuando se despide con tristeza de su Galicia natal, que dice: "Adiós ríos, adiós fontes". No era consciente que volverían tan rápido. Fue entonces, a los pocos días de llegar a Barcelona, que recibí una llamada en la que me proponían ser pregonero de esta feira do viño do Rosal. No me lo pensé dos veces. Una grata sorpresa y todo un honor. Me ha brindado la oportunidad de regresar a estas tierras y seguir profundizando en vuestros excelentes vinos. Sin duda, al igual que yo, todos los presentes tenéis aquí una gran oportunidad de conocer de cerca las elaboraciones que se hacen tan cerca vuestro, incluso poder degustar otros productos típicos de esta zona, como los mirabeles que me quedó pendiente de la anterior vez, que ya les he saldado. Os animo a todos a seguir investigando vinos de guarda, cosechas tardías, todo lo que dé de sí vuestra imaginación. No cabe duda que el potencial dentro de la denominación de origen Rías Baixas en general y de esa subzona de O Rosal en particular es enorme y que llevará a incrementar aún más el prestigio de los vinos de las Rías Baixas en todo el mundo. Para finalizar, quiero incidir en este paralelismo entre vuestro crecimiento y el mío hasta llegar al día de hoy. Me despido con un consejo: beber con moderación, porque lo bueno si breve dos veces bueno. Y con una cita muy divertida de Fleming: "La penicilina cura a los hombres, el vino los hace felices". Disfrutar con vuestro trabajo, seguir haciendo estos vinos y sobre todo ser muy felices, como decía Fleming. Viva la Feira dos Viños do Rosal. Gracias, enhoraboa, José María. Ben, para finalizar, o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, quer dedicarlle unhas palabras. Moitas grazas a todos, boas tardes. En primeiro lugar quixera agradecer a invitación a esta feira. Quero agradecerlle a invitación ao pobo do Rosal, ao seu alcalde, ao seu equipo de goberno, á súa corporación. E quero agradecela tamén en nome das compañeras e dos compañeiros que estamos hoxe aquí, en nome das alcaldesas de Oia e de Mos, dos alcaldes que nos acompañan, o alcalde da Guarda, o alcalde de Baiona, e tamén, por suposto, das personas que están representando como concelleiros ou tenientes de alcalde os concellos que hoxe nos damos cita aquí, como Tomiño, que me permitan si me esquenzo de algún outro, tamén está Tui. Quixera tamén agradecer en nome dos diputados provinciais da provincia de Pontevedra a invitación e, por suposto, en nome do Goberno de Galicia, tanto o vicepresidente como o conselleiro de Sanidade, o delegado da Xunta e os secretarios xerais de Turismo e de Deporte como veciño deste concello do Rosal. Señoras e señores, estar hoxe aquí, sin dúbida, unha oportunidade que non podíamos desaproveitar. Quixera dicirlles, en primer lugar, o acerto en traer a este recluta de Figueirido, que vive en Barcelona, que se apellida Toro Soler, porque quedou namorado dos viños do Rosal, e en Cataluña tamén hai bos viños brancos, pero sin embargo el percatouse na calidade dos nosos viños, levaba esas botellas para a súa familia, espero que as siga levando, e que siga comprando viños aquí. Eu estou de acordo tamén en que menos antibióticos e máis viño con moderación, porque iso é moi bo para o Servicio Galego de Saúde, que non ten que financiar os antibióticos e de momento aínda non financiamos o viño e espero que nunca nos obliguen a facelo. Polo tanto, menos antibióticos, que ten efectos secundarios, máis viño con moderación é, sin dúbida, a clave do éxito. Dice o reloxo que son as 8:45 e que debemos de rematar para ir a degustar os viños nas casetas. Queridos amigos, este lugar, este é un enclave privilexiado, onde se xunta o pai Miño, que é o pai de Galicia, e o océano Atlántico, que é o océano por excelencia de Galicia. É un lugar privilexiado, e nos lugares privilexiados sempre hai sustancias privilexiadas. E por iso ese microclima que se forma como consecuencia da conxunción Das augas doces do Miño e da auga salada do Atlántico conforman un lugar especial. Un lugar onde se crían as plantas ornamentais, un lugar onde se producen os mellores mirabeles do mundo, un lugar onde prácticamente calquer tipo de árbore pode producirse, un lugar de unha enorme beleza paisaxística, un lugar de un clima distinto ao resto de Galicia. Todas estas consideracións excepcionais pois son as que producen este viño excepcional. O río forma o carácter das persoas. Os que naceron, e tivemos a sorte de nacer ao longo dun río, temos un sentimento da vida distinto aos que non viron o río dende a infancia. E o río, que sempre é o mismo e sempre distinto, o río que é un permanente transcurrir de auga, de unha auga que nunca volverás a ver, pero unha auga que ves de forma constante, a que ven e a que se vai, se dá e se percata un do fluir da vida e do tránsito no que estamos neste mundo. Pero se ademais algúns teñen a sorte de poder contemplar o río e de poder contemplar como o río se entrega a un océano, eso evidentemente solamente o poden conseguir moi poucos ciudadanos no mundo. En este caso, os ciudadanos de Iquí, de Tui, de Tomiño, do Rosal, da Guarda e de Oia, eses poden conseguir. Por iso, os parabéns por nacer, por vivir e por traballar aquí. Pero si ademais de todo isto se produce un viño desta calidade, se ademais de todo isto esta terra está nos mellores restaurantes do mundo e as etiquetas de Rías Baixas, de Galicia, están en Nueva York ou en Sao Paulo ou en Bos Aires. Ademais de todo iso, si o nome de Galicia se eleva polas principales capitales do mundo, pois evidentemente Galicia lle debe moito a esta terra. E hai unha ampla historia vitivinícola de Galicia dende os romanos, que plantaron as primeiras vides a toda agora. Estou convencido que si os avós e os bisavós se levantaran agora e viran a donde chegaron os seus viños, que inicialmente colleitaban para uso propio e que hoxe forman parte dos principales restaurantes do mundo, se sentirían orgullosos do que os seus descendentes foron facendo. E por iso hoxe ten que ser o día dos colleiteiros, o día dos bodegueiros, o día dos distribuidores. Hoxe ten que ser o día da xente que fai o viño, porque eles son os que foron capaces de poñer as etiquetas de Rías Baixas e o nome do Rosal ou o nome de Tomiño nos principales mesas, nos principales restaurantes e nas principales capitales do mundo. O viño é cultura, o viño é autoestima do pobo que o produce, o viño é carácter, o viño non é solamente un líquido elemento, senón que é o líquido máis importante que os homes e as mulleres poden producir. Amigos e amigas, grazas polo que facedes, noraboa por conseguir a declaración de festa de interés turístico de Galicia, e grazas porque aquí traballan nada máis e nada menos, se non teño os datos incorrectos, 5.700 personas que son capaces de producir 30.000 toneladas de viño e que son capaces nada máis e nada menos que facturar 100 millóns de euros. Estos son as cifras de Rías Baixas, estos son as cifras da denominación de orixe máis internacional de Galicia e unha das máis internacionais de España. Porque de cada 100 botellas, 25 botellas xa se venden fora. 25 botellas se venden no resto do mundo. En moitos pobos se produce viño. En moitas latitudes do mundo se produce viño nos cinco continentes. E por iso que unha terra pequena, que un país pequeno, de menos de 3 millóns de personas, Podan colocar ese viño nos principales restaurantes en cidades do mundo, acredita o seu ben facer e acredita o seu compromiso. Grazas por levar o nome de Galicia polo resto do mundo, grazas polo traballo que facedes e grazas nada máis e nada menos que por seguir traballando cun obxectivo, a calidade. A nós non nos interesa o viño a granel, nos interesa o viño de calidade. Nós non envasamos viño en tetrabric, porque eso o doctor Fleming nos lo tería prohibido. Nós facemos viño embotellado cun rexistro, cunha etiqueta. E cada un se sinta orgulloso do que fai, quere que a xente o saiba. E por iso lle pon a etiqueta, lle pon o rexistro, lle pon o nome e identifica dela. E iso é o sinónimo de calidade que queremos trasladar dende o Rosal, pero tamén, me decían os de Tomiño, querido alcalde, que en Tomiño producen tanto ou máis viño co Rosal e, sin embargo, o viño se chama o Rosal. Non vou entrar nestas disquisicións porque seguro que habería discusións. Pero si se chama Rosal, pa que o vamos a cambiar? Si esta denominación xa a coñecemos. Con a independencia diso, isto está na denominación Rías Baixas, e permítame que acabe felicitando a todos os colleiteiros e adegueiros de esta denominación Rías Baixas, e que veña un catalán a admitir que os viños do Rosal son os mellores brancos por riba dos viños de Cataluña, aínda que el non o dixen, eu o intuín nas súas palabras. Teño que agradecerlle este recoñecemento, aínda que espero que en Cataluña ninguén se entere que Toro Soler dixo o que dixo hoxe esta tarde no Rosal. Boa festa e bo viño. Moitas gracias. Gracias, presidente. A continuación, xa como é habitual, pasamos a saludar aos expositores.